Grazas, señor Lorenzo, con todo o agarimo vexo os desconcertados. Vin os desconcertados e así o manifestei no debate dos orzamentos. Din estar en contra dos orzamentos e presenta unha emenda que de aceptarse tería como consecuencia a aprobación dos orzamentos e acusaron o BNG de comparsa do goberno local e ao mesmo tempo dixeron que era o BNG quen estaba impoñendo a xenda da cidade. Permítame que resuma porque non imos asinar unha moción de censura con vostedes. O BNG está a favor da potenciación do transporte público, non como o goberno do PP no Concello da Coruña, que durante o mandato de Carlos Negreiro o primeiro que fixo foi cargarse o carril bus e o plan de mobilidade. O BNG está a favor dun urbanismo sostíbel, de calidade, a escala humana e que protexe o público. Non como o goberno do PP durante o mandato do señor Carlos Negreira, que o que fixo foi aumentar a edificabilidade nas percebeiras, na canteira de Durmideiras, eliminar o Boulevard de Oza e dar o cambiazo no Pepri para que a Solana e o Hotel Finisterre pasasen de solo dotacional público a solo dotacional privado. O BNG quere fortalecer as políticas sociais, non como fixo o PP, que centralizou os servizos sociais e eliminou as políticas de mocidade e igualdade impulsadas polo goberno bipartito anterior, excluiu os nenos con diversidade funcional dos campamentos municipais e tiña como grande preocupación multar de xeito reiterado as persoas nixerianas que vendían panos de papel nos semáforos. O BNG quere poñer os barrios no centro, non como fixo o PP, que concentrou todo o investimento no centro, mentres desatendía os barrios. E iso sí, subía taxas e prezos públicos. O BNG está a favor da memoria histórica, non como o PP, que defendeu a Millán Astrai como coruñés de pro. Para o BNG, a vivenda é un dereito. Para vostedes é unha oportunidade de negocio. Señor Lorenzo, isto non é só ideoloxía, como está dicindo vostede nas distintas entrevistas que está concedendo. Isto son dúas formas moi distintas de entender a cidade.